Montes y Ocepeías Mirandas de Ares. Somos Yusín, Sofía, Lucía, Marta y Andrea. Vamos dar o tempo desta fin de semana. Como vedes, o bo tempo non nos deixa pesar da pouca choiva que tivemos a semana pasada. Como vemos no mapa, Galicia quedará novamente nesta xornada baixo a influencia anticiclónica, coas altas presións localizadas ao sur de Irlanda. Deste xeito, teremos o ceo parcialmente anubrado no terzo norte, con nubes que serán máis compactas a medida que avance o día. No resto, teremos solamente nubes de tipo alto que non deberían impedir o paso do sol. As temperaturas quedarán sen cambios significativos, polo que o frío e as xeadas no interior serán de novo protagonistas nas primeiras horas. O vento soprará frouxo do nordés. Xa na xornada do sábado, como vedes no mapa, seguirá a influencia anticiclónica sobre todo Galicia, polo que se agarda unha xornada de ceos despexados con algunha néboa. As temperaturas mínimas estarán sen cambios significativos, mentres que as máximas experimentarán un lixeiro ascenso. O vento soprará frouxo de dirección variable, sendo de compoñente leste pola noite no litoral. En a xornada do domingo agárdase máis do mesmo, así que continuaremos co tempo seco e soleiro dos días anteriores, con ventos escasos e ampla oscilación térmica entre o frío das primeiras horas e a situación máis suave da tarde. A situación de estabilidade debería prolongarse aínda ata o martes, pero esa se iría perdendo nas seguintes xornadas, facilitando a chegada das borrascas e as choivas, que tanta falta fan. A nosa previsión basease nos datos obtidos de Meteo Galicia, AEMET, Tiempo.com e Tablademareas.com. Despedímonos, como ven sendo habitual, cunhas fotografías da nosa vila que nos envían os nosos seguidores. Boa fin de semana.